Fritir ou non fritir, esa é a cuestión. Nos últimos anos o dilema instalouse en moitas cociñas. A tixola segue a ser un dos elementos fundamentais na cociña galega, pero a preocupación pola saúde está cambiando os nosos hábitos. Que ten de bo e que ten de malo a fritura, Carlos? Segundo o último informe do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación sobre hábitos de alimentación en España, o xeito de preparación de alimentos máis frecuente segue a ser moi tradicional, prancha ou tixola, pero é certo que tamén van gañando espazo novas preparacións, novas tecnoloxías, como poden ser as fritideiras de aire. Xa representan o 4% do total dos sistemas de preparación de alimentos en España. En bares como este, que ten máis de 50 anos de historia, seguen fritindo moito, pero é certo que os cambios dos hábitos tamén se notan, cambian tamén algunhas cousas. Vémolo nesta cociña, 36 alumnos e ninguén está fritindo. Vano facer para nós uns petiscos que ían preparar máis tarde. Friten pouco, só un par de pratos á semana. Fritir fundamentalmente ten de bo se fai con aceite bo. Se é un aceite oliva limpio que se usa para esa labor, pasa que nas frituras tende a usar o aceite reiteradamente, seguido. Entonces, pues bueno, aí temos contaminacións cruzadas de todo o canto leva o aceite. No, isto é, aquí ven sendo caramelizar e aquí tamén é como sofreír cun pouquiño de azúcar, que en realidad non é necesario. O debate segue botando fume. Un estudo do CSIC afirmaba hai pouco que fritir con aceite é bo, especialmente con aceite de oliva de bagazo. Outros discúteno. Estamos nunha sociedade que busca o inmediato, que é a xente máis nova, ou hai unha parte da sociedade que tamén busca a zona de bienestar, ¿no? O cuidarse e tal, ¿no? Normalmente téndese a hacer cada vez menos fritos. No noso bar friten con aceite de oliva, pero algúns costumes van cambiando. O pescado casi todo é a plancha. Antes era moito rapante frito, por exemplo, era rapante a plancha. Neso sí, pero a patata frita sigue sendo. Con todo, o prato máis consumido en España son as ensaladas, logo as legumes, como as lentellas que estaba preparando Rosa.